A escritora María Reimóndez converteuse hoxe na gañadora do primeiro premio literario Pinto e Maragota pola diversidade. A autora lucense conseguiu este galardón grazas a unha novela titulada Cobiza, unha obra de ciencia ficción con gran carácter reivindicativo e que presenta unha profunda reflexión sobre a construción do sexo e o xénero. Buscaba explorar temas que van dende a escravitude, a toda a constitución do xénero na sociedade, xa digo, con distintos espazos temporais, distintas voces, que para min é, como dicía, un orgullo que se recoñecese, non? Sobre todo por esa cuestión de non ser tanto temática como unha ollada, non? E queda moito por facer, non? A maneira en que se reciben as nosas obras, para min que como escritora que son non heterosexual e que aparece, non? Moitas veces estas cuestións nas miñas obras, seguimos vendo moita violencia dende o punto de vista da crítica, como se reciben, aínda hai moita posición e moito traballo por facer que premios como este axudan, non? a que sexa menos, non? O xurado deste certame literario estivo formado por Ana Ojea, coordinadora do CIDES, Ada Otero e representación da Concellería de Igualdade, a escritora Eva Mejuto e a docente Anxo Rial. Un xurado que quiso poñer en valor esta mañá a alta calidade dos 24 traballos presentados. É unha obra moi innovadora que trata moitísimos temas sobre diversidade, pero de todo tipo de diversidades. Ademais, é unha obra moi propicia a nivel educativo para o debate, ten moitos plantexamentos diferentes e sobre todo tamén non é unha obra LGBT ou de narrativa LGBT ao uso, non? Tradicional, senón que tamén é novidosa no tratamento, por suposto, das diversas identidades. Tras o éxito desta edición do Premio Pinto e Maragota, a Concelleira de Igualdade deixou claro esta mañá que esta é a primeira de moitas. Estamos moi contentos co resultado de este primer certame de Pinto e Maragota, é un premio pioneiro en Galicia e ademais coa calidade da obra, tanto da obra gañadora como do resto das obras e a gran participación que houbo, tendo en conta que atopámonos nun momento de pandemia no que a xente estaba recluída en casa e os autores din que eso non era bo para a inspiración, non esa estar en casa. Entonces, estamos moi contentos, é unha obra de gran calidade e isto que sexa o primeiro de moitos premios. Ademais da dotación económica de 3.000 euros, a obra de María Reimóndez será publicada en xaneiro por Edicións Xerais de Galicia.